Hoxe acercámonos á vila de Malpica para entrevistar a Juni, xogador do Malpica Xuvenil. Que tal estás? Moi ben, encantado de que contes comigo para facer esta entrevista. Cantos anos tes? 17. Volveches ao Malpica despois dun paso por Bergantiños. Que tal esa experiencia? Pois moi boa, conocín a moitos xogadores e fun para seguir aprendendo o fútbol, xogar ao fútbol. Cal é o teu ídolo no mundo do fútbol? Juan Carlos Valerón, porque penso que é un gran home para aprender dele. Como te describirías como xogador? Considérame bo, rápido, gustame moito buscar un contra un e con bo disparo lonxano. No teu tempo libre tamén te dedicas ao fútbol sala. Donde crees que destacas máis? Non é que destaca máis ou menos, xoguei ao fútbol sala durante 2 anos, cando era living e infantil, e desde aí empezoume a gustar e cada vez que pode intento, xogo bastante. O ano pasado tuvechedes unha pequena rebelión xogadores importantes en contra do adestrador Esmorís, actual técnico do Buño. Que pasou? O típico roce entre entrenador e xogadores no que sale sempre perxudicado o equipo. E agora que tal é a conexión da plantilla co novo míster, Piña? Pois moi boa, tanto eu como os meus compañeiros estamos moi contentos de ter a Piña como adestrador, porque está-nos demostrando que confía en nós e nós non queremos defraudarlle nunca. A tempada pasada houve unha liga bipolar entre o Dumbría e o Corme. Parece que este ano seguirá aí o Dumbría, pero seredes vos os que pelearedes por esta liga. Como ves a liga? Pois moi difícil, sabemos que o Dumbría tanto ano pasado como este ano está aí nos postos altos da tabla e sabemos que non vai baixar o ritmo. O tropezo contra o Camariñas fai-nos ter que ganar si ou si o Dumbría, porque esta liga é moi corta e non hai marxen de erro. Que che parece que os 4 primeiros da liga non poden disputar a Copa da Costa? Pois a mí esta decisión non me gusta, porque penso que xogar a Copa da Costa é moi bonito. Esta esa posibilidade de chegar á final e ganala é unha alegría, tanto como para a afición como para o equipo. Xogas de dianteiro, este ano estás encontrando o gol con facilidade. Arriesgate e dinos a cifra de gols que podes acabar a tempada. Pois este ano teño con un compañeiro aí un pique e espero conseguir máis de 15 gols. Dos goles que levas marcados desde que empezaste a xogar ao fútbol, con cal te quedarías? Pois cun que me metín, o primeiro que metí no Bergantiños, na División de Honor, que foi un gran centro dun compañeiro meu e enganchei no ca esquerda e foi un bonito gol. E veste cualificado para dar o salto ao equipo de aficionados se necesitan axuda en algún momento puntual desta tempada? Vexome cualificado e gustaríame que a Guilda contase comigo para dar este paso tan importante para mí. Pois moitas gracias por aceptar esta entrevista e sorte no que quede de liga. A ti, gracias.